creo que é fundamental o poñer dentro deste ámbito, deste barco de crecemento turístico en Galicia nos últimos anos a parte de formación. E como ben decía Manuel, o que nos queda por diante, a aplicación das novas tecnoloxías e a formación no sector é fundamental para continuar nesto. E creo que nese aspecto, neste segmento, neste ámbito moi concreto no que nos traballamos, a parte de dar formación ao sector, unha formación continua que tamén ofrecemos, é de adecuar todas as novas ferramentas. Agora, seguramente teñamos opción de parar a inteligencia artificial, como se está adecuando. Creo que é un punto fundamental e un punto de inflexión nestes momentos que estamos vivindo todos, non só no sector turístico, pero no noso especialmente debemos, por suposto, adecuar todas estas tecnoloxías e dar a conocer nesta segmentación da demanda, que somos de acordo no que se falaba, e non só velo desde o punto de vista da oferta, e hai que traballar e profundizar nesto, totalmente de acordo.